Érase unha vez unha casa abandonada no medio dun bosque. Alí había un pirata. O pirata tiña un garfio na man, Un loro no ombro unha pata de pau. e un parche. Un gol na camisa. O pirata estaba farto de navegar polo mar e quería navegar polo espazo. Entón o pirata decatouse de que só era un e non podía ir ao espazo. E foi a buscar amigos. E atopounos no monte. Pero só teñen un barco e eles querían un cohete. Dixenlle que foi a que se dá vista e dixenlle a vista que colleron os pombos máxicos e nos mataron. Pero o problema era que os polvos só duraban un día. E decidiron ir rápido a Marte. E aí atoparon un cofre cheo de monedas. Decidiron mercar un cohete, gasolina e comida. O cohete foron voando todo o espazo e convertíronse en piratas espaciais. E colorín colorado, todos os días voaron no espazo. Hola, chámame Anxo, teño 6 anos e vivo en Panteúlla. Chámame Paula, tengo 5 anos e vivo en Rozadela. Chámame Ana, teño 4 anos e vivo en Pinamón. Teño 8 anos, me chamo Sergio Guerreiro Pico e vivo en Panteúlla. Hola, son Asiel, teño 6 anos e vivo en Sobredo. Chámome Noelia, teño 10 anos e vivo en Rozadela. Chámome Paula, teño 10 anos e vivo